Muchísimas gracias. Señora Díaz, cando va usted de queira. Gracias, presidente. Bueno, por sinalar en primer lugar que imos apoyar todas e cada unha das enmendas da oposición, cos matices, con esa que non vimos organizados de casa, nin nada semellante, e con todos os matices, por suposto, que sí que as apoyamos, porque creemos que van nun sentido aí sí que unívoco, aínda que non seña coincidente. En segundo lugar, nas cuestións que nos propongo o señor Puy, tamén, señor Puy, eu non teño nin idea das cuestións sociais que teñen que ver xustamente coa problemática dos menores de 16 anos afectados por algún tipo de discapacidade, pero que nos din os nosos técnicos é que é absolutamente incorrecto. Eu son licenciada en Dereito, abogada, e non sei nada disto. O que nos transmiten, e por iso fixemos a enmenda, é que é unha barbaridade. E a sensación que dá é como de... Da igual, porque como están afectos de unha minusvalía, da igual que teñan 15, que tal, da igual que estén con un velliño, unha velliña de 90 anos e demais. Eu, insisto, profana na materia, pero nos din que é unha barbaridade. Por tanto, bueno, esta primeira consideración. En segundo lugar, señor Puy, algúnas cuestións, vostedes e nos non nos imos poñer de acordo na materia fiscal nin tributaria, e ademais é normal e é lexítimo que seña así. As concepcións que temos nunha materia tan sensible como esta estamos nas antípodas. Pero vaime permitir que o que din os especialistas na materia tributaria, en todo caso, sinalan que en función do nivel de presión fiscal e do modelo tributario que ten un país, así ten os seus servicios públicos. Poñámonos de acordo nesto. E, dende logo, o noso Estado e moito menos o noso país, e aí podemos citar a Vicens Navarro e a que enseñan que non son revolucionarios, son socialdemócratas non clásicos, por dicilo así, nos din que o nivel de Estado de benestar do noso país e do noso Estado é moi deficitario. Partamos desta base. E tamén nos din os datos que estamos a 8 puntos da presión fiscal da media europea. Volvo a poñerlle o caso dun dos países, Francia, a 15 puntos de distancia. ¿Vale? Agora ben, non admito a maior que vostede plantexa, porque nos non estamos pedindo a presión fiscal para os traballadores, aínda que concordamos, e así o din os técnicos, que o imposto da renda de persoas físicas está sendo sostido polas clases traballadoras. Non grava a renda, señor Puy. Vostede é un especialista neso, eu non. De facto, é o que nos indican os técnicos sobre esta cuestión. A carga fiscal deste país e deste Estado está nas costas dos traballadores e das traballadoras. A nos nos parece razonable que as rendas salariais, que ademais si está todo nos datos da Axencia Tributaria, tampouco son tantas, señor Puy, no noso país. O que é discutible é si eso sirve a efectos de recadación fiscal, que é o que nos din os nosos técnicos. Pero en todo caso, as rendas salariais de 60.000 euros en Galicia son poucas. Vostede o sabe, son datos publicados, pero a nos nos parece que unha renda salarial de 60.000 euros ten que aportar máis, señor Puy. E de aí para o norte, sinceramente, porque podemos ver, volvemos a dar os estudos da Axencia Tributaria respecto dos índices salariais deste país e dá medo, señor Puy. Por tanto, eu creo que aí non nos imos por de acordo. Segundo, non nos imos por de acordo nin siquiera na historia tributaria deste país. Vostede sabe, mellor que a min, onde estaba o tipo marxinal falo nos anos 90. Señor Solchaga, claro, é que houve un proceso de desfiscalización, señor Puy. Vostede o sabe mellor que a min, é un experto nisto. Eu non, veño aquí estudiada, que é o que me manda. Pero claro, é que se miramos onde está agora mesmo, non, o tipo marxinal no IRPF, home, pois, insisto, fagamos repaso. Segundo, non é certo que din, o Partido Popular incrementou os impostos de maneira masiva neste mandato, señor Puy. Eso sí, a modo de impostos indirectos, repagos, copagos, chámelle como queira, porque volvo a decirlle, antes ir ao cine tributaba ao 4%. Agora, ir ao cine, señor Puy, é un artículo de luxo, e, sin embargo, os artigos de luxo vostedes os manteñen como estaban. Dicir, bueno, pois non estamos de acordo, señor Puy. Volvo a poñerle outro exemplo, os cueiros dos nenos e nenas que afectan a todo o mundo por igual. Bueno, pois agora tributan o 21%. Insisto, un libro, salvo que digamos que as clases traballadoras non teñen dereito a ir ao cine, a escoitar música clásica, que entón supoño que é o modelo idílico do neoliberalismo que vostedes representan, moi lexítimo, non o imos compartir. Por tanto, creo que nesta materia, claro que non estamos de acordo. Segundo, señor Puy,
non estamos de acordo nesa lectura laxa que fan os dous partidos, se me permiten, mayoritarios, sobre a materia tributaria. Eu podo estar de acordo no que vostede di, imposto de patrimonio. Claro, eu xa sei o que dixo o señor Zapatero, de dúas cousas gravísimas na pedagogía dun país. Baixar impostos e de esquerdas, é falso, non é certo. Baixar de impostos no frontispicio dese vademécum, dese catón que nos dan aos militantes e persoas, mulleres de esquerda, nos din eso non é de esquerdas, eso é propicio o propio da dereita, e moi lexítimo, ademais, e xa está, non nos transvistamos, por favor. Segundo, o imposto de patrimonio, que o dixo o señor Zapatero tamén, non grava as clases medias. Non vou discutir sociolóxicamente se existen ou non, pero non gravan as clases medias, e agora resulta que o tanto, pois se o aplica o Partido Popular, e agora resulta que un imposto que grava as clases medias. Pois non nos fagamos trampas, señor Puy, porque vostedes saben, mellor que a min, que non é certo. E máis tendo a estructura social que temos en Galicia e a estructura salarial. É dicir, bueno, por tanto, non estamos de acordo nesa materia. Segunda cuestión. No que ten que ver con outros elementos dos que vostede non falou, non? Pídolle que vaya rematando. A nós nos parece gravísimo, señor Puy, quero insistir nesto, porque din vostedes que son os que defenden os traballadores e traballadoras públicas, en fin, é dicir, que manteñan esa penalización, esa peaxe nas reclamacións de persoal con silencio negativo, señor Puy. Non volvo a dicir o que dixo a asesoría xurídica no que atinxa esta norma, que podo dalo por reproducido. Me parece gravísimo. Me parece que descaradamente decirles os vamos a fastidiar a quen reclame polo complemento específico non sei cuánto, que pague o seu abogado, que pague o seu procurador ou que vaya a pagar un sindicato. Isto é o que están dicindo, señor Puy. Insisto, podería leer literalmente o que di o informe de asesoría respecto desta norma. Me parece aberrante, e como non temos máis tempo, pois aí o deixamos, pero con todo, eu creo que é lexítimo, estamos nun debate entre unha bancada e outra bancada, e é que non imos coincidir nunha materia tan sensible como é a tributaria, pero agora non nos disfracemos, porque nin baixar impostos é de esquerdas, nin o imposto de patrimonio grava as clases medias, no caso de que existiran. Gracias.